Ai, Pancha, que che pasa? É que hoxe teño un montón de enerxía. Xa che vexo, pero será polo chocolatillo que che preparei, Larpeira? Curro, non contes as nosas intimidades que estamos en público. Bueno, muller, non pasa nada por tomar un pouco de chocolate con moderación e si queda enerxía. Bueno, pois iso, imos ao que importa. Falando de enerxía, hoxe faremos un vídeo da enerxía e as súas formas. Eso, churruscos, imos comezar. Pois veña, imos! Comecemos dicindo que é a enerxía. A enerxía é a capacidade que teñen os corpos de producir cambios ao seu arredor, neles mesmos ou en outros, e tamén a que permite realizar un traballo. A enerxía non a podemos ver, pero sí os cambios que produce. Por exemplo, o vento non o podemos ver, pero sí os efectos que produce, como cando nos leva o paraugas un día de choiva. Nunca vos pasou? A enerxía pode atoparse en distintos recursos ou fenómenos naturais, e que chamamos fontes de enerxía. Poden ser renovables, é dicir, que son case que inesgotables, como por exemplo a enerxía do sol, ou tamén poden ser non renovables, e que sí que se poden esgotar, como o carbón ou o petróleo. A enerxía pode manifestarse de diferentes formas e vamos a distinguir estas, aínda que pode haber máis, A enerxía eléctrica é a que produce a corrente eléctrica. A térmica é a enerxía que pasa dun corpo quente a outro máis frío. Tamén se lle chama calor. Enerxía cinética é a enerxía que teñen os obxectos que se moven. A química é a enerxía que almacenan as sustancias que forman, por exemplo, os alimentos ou as que conteñen as baterías. A enerxía luminosa é a enerxía que transporta a luz, como por exemplo a do sol, e utilizámola, por exemplo, nos paneis solares, na fibra óptica. E a enerxía nuclear obtense nas centrais nucleares, nas reaccións dos componentes en sustancias como o uranio. A enerxía pode transformarse dun tipo de enerxía a outro. Por exemplo, a enerxía química das baterías transfórmase en enerxía eléctrica que fai funcionar, por exemplo, un teléfono móvil. Ou a enerxía eléctrica pode transformarse en enerxía térmica, cando pasamos o ferro, ou en enerxía cinética, cando prendemos un ventilador. A enerxía xa dixemos que era a capacidade de producir cambios nos obxectos, pois esta capacidade, cando se produce mediante unha forza, pode mover obxectos ou deformalos. Como, por exemplo, un tenista cando fai un saque coa súa raqueta, move a pelota. Ou un oleiro cando fai forza sobre a arxila, vaille dando forma para conseguir unha vasilla. Sabes, Curro, estiven investigando sobre a lei de conservación da enerxía, que di que nin se crea nin se destrúe, soamente se transforma. Ai, sí? Sí. Mira, podemos observalo neste pequeno vídeo, onde ao aplicar unha forza na primeira bola, vaise transmitindo, e resulta que se move a última. Anda, pois sí que é verdad. Sí? Así sí que demostra que se conserva a enerxía. Vai de unha a outra, da outra a unha, da outra a unha, así a todas. Sí. Eu creo que podemos investigar máis sobre isto. Que che parece? Sí, pareceme moi interesante. Seguro que os nosos amigos tamén. E seguro que investigan con nos. Pois veña. Pois imos a facer un resumo sobre a enerxía. Da enerxía falamos de tres cousas. Primeiro definímola. E dixemos que a enerxía era a capacidade de producir cambios na materia, que tamén é a capacidade de realizar un traballo e que non a podemos ver, como, por exemplo, cando o vento nos quere levar o paraugas. Despois, falamos das fontes de enerxía, que había dous grandes grupos, as que eran renovables, é dicir, que non se esgotan, como o sol, o vento, e as non renovables, que sí que se esgotan, como por exemplo o carbón ou o petróleo. Despois falamos dos tipos de enerxía, que había varias. A eléctrica, como por exemplo a dunha lámpada, a enerxía térmica,
a enerxía cinética, como a do vento, a enerxía química, como a dunha pila. Despois tamén falamos da enerxía luminosa, como a do Sol, e a da nuclear, como por exemplo a do uranio. Despois tamén falamos da transformación da enerxía. A enerxía pode transformarse en outros tipos de enerxía, como por exemplo a enerxía eléctrica pode transformarse en enerxía térmica, como cando pasamos o ferro, ou en enerxía cinética, como cando prendemos un ventilador. E por último falamos das forzas. As forzas producían a capacidade de mover obxetos, como un tenista cando golpea a pelota, ou de deformar obxetos, como un oleiro facendo unha vasilla. Bueno, que tal, guapis? Supoño que vos gustaría este vídeo sobre a enerxía. Eso, si vos gustou, xa sabedes, tedes que darlle a gústame. Eso, dadelle a gústame. E ata a próxima, guapis! Chao, churruscos, vémonos no próximo vídeo.